Bueno, vamos alá. Son as 10:15 da noite aproximadamente. Tampouco hai que andar... A hora non é unha cousa que ten que andar mallada. A hora é unha cousa relativa. Que hora é? Quen sabe que hora é? Eso... Mira, outro dixo 8,5 kilos. E eran 14. Bueno, non pasa nada. Vale. Eu creo que ides levar unha sorpresa co convidado, porque moitos anos na televisión de Galicia protagonizando o que eu creo que é a serie máis mítica da televisión de Galicia, era un dos seus protagonistas, xa é anos desto, pero seguiu facendo moitas cousas, e sigue facendo moitas cousas, pero eu creo que hai tempo que non viña por aquí, por este plató. Hoxe, ven a pintar a mona a Land Rover, o grandísimo Sergio Pazo! Sergio Pazo, el Land Rover. Vai baixada de estrela buena, como mola a camisa, Xa estou canso. Xa estou canso, xa non aguanto máis. Mítico Paspallás. Había tempo que non viñas aquí, Había tempo, sí señor, sí señor. Porque Pratos Combinados non era exactamente este plató, non? Non, era o que temos ali. Como que estemos aí? Este plató, aquí non estaba... Ah, este que está aquí ao lado. No do lado, mira, este son eu. Anda. Onde estás? Aí faceime unha foto e quero levala de recordo. Que maravilla. Que é unha foto de ti mismo? Nunca me vin tan Pero grande. que, po DNI ou que? Nunca me vin tan grande, de verdade, de verdade. Non era o plató que está onde se facía supermartes de todo isto. Vamos a facer unha cousa. Nos podemos ir ali ou non? A ver, Cantos anos estuveche ti en Pratos Combinados? estivemos 13 temporadas, pode ser. Eu creo que empezamos no 96 e No rematamos... 96? No 96. Vamos, Por aí andaba. Pratos Combinados... Mira, o que lle fai traballar o pobre señor que vai aí No, pero se ao lado... collendo aí a ver que sorpresa me Aquí ten. ao lado, o último que se fixo, bueno, se está facendo, Sí. Creo que o Bailamos, o programa de baile que é o sábado na televisión de Galicia. Isto son minutos, claro. E entón aquí canto hai que non entres? Aquí ten que... moitos anos. Aquí botache media vida. Media vida, mira, e todavía estou. Fíxate, madre mía. Porque aquí botabades todo o día. Votábamos todo o día, sí, porque ademais empezamos grabando casi dunha maneira lineal, que hoxe a nivel producción é unha tolería. Que quere dicir eso? Pues un capítulo 1, capítulo 2... Empezamos no bar, pasamos ao dormitorio, pasamos a rúa. non se facía todo no bar, todo no bar. Claro, entón, eso era para a produción era... Hostia, mira estas imaxes. Mira. Pasando... No, lendo o texto, non? Ah, claro. Ostras. Madre mía. Mira, o Carlos, o director, ese foi o primeiro director. O Braulio aí, Ernestiño, claro. Damián, o regidor, pode ser? Pois pode ser, sí, señor. Porque este señor viña de Madrid a ensinarnos un pouco a nós, os galegos. E que están como lendo o guión. Estaban lendo o guión aí. Estaba Eva, mira, que foron que era filla de Miro os primeiros fillos, e depois foron a... É que Miro Pereira cambiara de filla. Non, cambiou o abogado, Pico. Pico tiña... Ah, que eran... María Castro... María Castro e a Cristina Castaño. Cristina Castaño. Me cachis. É dicir, a galega foi pioneira en conseguir que un montón de xente, como a min, triunfáramos alén do mar. O de Pratos Combinados eran audiencias. Sí. Pero eu creo que Pero nunca houve na televisión de Galicia nada que fixera tanta audiencia como Pratos Combinados, Pero tamén era a primeira serie que se facía de unha maneira así, estas series costumbristas que lle chaman. Pero estaba moi ben. Era ese humor galego, esa retranca e humor surrealista que tiña. Acórdome o Cordón que decía: miro, este filete ten moitos nervios. E digo, porque lle berras e ponse nervioso. Era a primeira vez que se facía ese humor, claro. E o do café, que sacaba o café e o roubaba outro. Entón, mira, Cermeño, Xosé Cermeño, creador da serie, que díxeme, eu quero que esta serie
A única condición que dixen é que me gustaría que ti fosas Paspallás, porque te vexe de Paspallás. Porque había outra podía facer outro personaxe. Non sei, non sei. Pero lembran, no que traía a mercancía, traía a bebida. Un Paspallás é un pouco así, Era divertido ese personaxe. Eu entraballe a como se chamaba, a rapaza que estaba no bar, coño. Aí entraballe sempre e me daba calabazo. O papel que facía Mabel? Non, a Mabel... sí. Ai, como a camareira. A camareira, como estamos de cabeza, como estamos de cabeza. Agora me saldrá. E pasábamos todo o día. Tamén tiñamos un pequeno problema, podese dicir, porque parábamos a comer moi ben. Entón, que pasaba? Que despois de comer, e daquelas ainda nos deixaban tomar un viño, unha cerveciña, levábamos unha paliza bastante considerable. A que hora viñades pola mañá? Pois entrábamos ás 8 da mañá, máis ou menos, claro. Ás 8 estabades aquí? Sí. Bueno, e maquillarse, onde era maquillarse? Maquillarse, pois onde está maquillarse. Aí. O primeiro de toda a vida. É que nós agora maquillámonos no outro lado. Xa, claro, pero isto... Mira, vouche dicir máis, para que vexas que son un señor que ten moita idade. Este plató, o plató 1000, eu entrei a facer o primeiro programa, concurso da Televisión de Galicia, que se chamaba A Noite Meiga. E non existía absolutamente nada. Pero era aquí? Aquí, estaba todo aberto, e cando chovía, porque había uralita, non había nin edificios. Maquillábamos, imagínate esta nave, cantos metros cuadrados ten. Moitos. A nave moito, porque é un plató 1800. Entrabas e non había nada. Había unha tarima para o público. Iso era un concurso, a Noite Meiga? Un concurso, a Noite Meiga. Estaba Luma, estaba Daniel Piñeiro, estaba Morris, estaba eu, que máis estaba por aí. E se chovía había que parar porque escoitabas. E que dicir, esta era maquillaxe? Isto era maquillaxe. A tía, entra. Entramos. A tía, a Paspallás poñíanlle patillas, ou é cousa miña? Non levabas unhas patillas? A ver, isto é marca da casa. Levabas unhas patillas así como de rock. Claro, pero sempre levei patillas. Sempre fun cambiando, perilla, patillas. Que foran pintadas en algunha época. Que eu fun rockabilly, son rockabilly, e tiña unha moto, unhas Anglas 400, e daqueles non se... Pero entón non podías quitar as patillas nunca? Non. Tiñas que botar meses e meses. Pero se eu era feliz cas patillas, mira, teño catro patillas, teño estas e estas, así que... E algo máis facíades aquí? Pois, ostras, píllasme agora. Donde facíades o que chaman os actores a lectura italiana? Eso facíase nunha mesiña que había xusto no plató onde se gravaba. Aquí tamén, non? E depois había outra sala, era aquí. Sí. Pois mira. Lectura italiana chaman os actores que antes de gravar poñense a ler co papel, non? Co papel poñense a ler o guión. Co papel vanche dicindo, no, aquí di isto con outra intención, explicabanche un poquinho, pois, tanto os guionistas como o director o que querían, non? Pasa que aquí estaba de xente, Mabel Rivera, tú, Antonio Durán Morris, Ernesto Chao, esos eran cracks, porque, claro, Morris e Ernesto, personajes de Miro e Miñoca, tiñan moito texto, moito. Claro, o problema era que, sobre todo, nos viñamos do teatro. E entón, meterse a ver, eu tiña un personaxe que era pequeno, máis ou menos, pero... Pero eles tiñan moito, Ernesto, na barra do bar. Mabel e Morris pegábanse unha paliza de estudar, pero claro, ás veces tanto calor, tanto traballo, viñamos de comer e viñamos a un poquinho, bueno, e entón a veces quedabas en branco e era, vamos a repetir, veña, vamos a repetir. E a Morris como lle dera, a risa flousa, era. Morris empeza a rir, non hai que... E empezábamos todos e non parábamos de rir. E entón había que, vale, deixamos a escena un momentiño, tomamos algo e retomamos. Que daquela, eu recordo, eu vivía daquela, cando estaba emitindo Prados Combinados, eu vivía cerca de Ernesto Chao. Ti xa estabas no mundo. E Ernesto Chao, en paz descanso home, non podía andar pola rúa. Tu tes andado pola rúa con el? Enfadábase. Non podía andar pola rúa, a xente era continuo. Bueno, daquela non había os móviles. É que foi Foi a primeira estrella. O primeiro fenómeno de fans da Televisión de Galicia foi, sobre todo, Mabel o pasaba fatal, porque decía, pero que eu quero ir andando pola rúa, e Ernestiño tamén. Porque Ernesto tamén era tímido, non lle gustaba tampouco... Eu, como era mozo, pois, se me saudaba a xentiña... Tú tuveche como dúas épocas, tuveche esa de moi famoso e a de Caiga quen caiga. Claro. Tamén foi... Mira, coincidiron, porque o Caiga empezou no 96... Como que coincidiu? Coincidiu Caiga con Prados Combinados? Claro. Entón, claro, eu lle decía, xúntame todas as escenas, por favor, veño un día, 2 días, gravo, e marcho un día, 2 días a Madrid.
Tú en Cae chegache a entrevistar ao rei emérito? Eu entrevistalo non, foi imposible entrevistar ao rei. Bueno, non, porque era darlle as gafas. Pero dimoslle as gafas. Dimoslle as gafas. Tú cal foi o máis famoso que che tocou a ti? A mí, don Manuel Fraga Iribarne, por Ostras, favor. moi buen carácter. Home, por favor. Moi buen carácter. Mírame, aí. Don Manuel Fraga Iribarne. Entón aí tienes que ter as patillas tamén, polo de paspallás. Claro, sí, pero aí iban modificando, mira, aí deixábame parilla este tipo de patilla, e entón, dependendo da temporada, eu estaba unha temporada con unha patilla ou con outra. É que os de Ourense... Un aplauso para Sergio Pazo, senta por aí. Queres algo de comer? Non. Antes de nada, que tal... Oye. Que eu vi nas redes sociais e hoxe ou onte, que tal está Zas? Zas. Quen é Zas? Zas é o border collie máis bonito do mundo, máis intelixente incluso co dono. Que xa dicir, mira, aí está. Cantos anos ten? Ten 5 anos. É que vi, non me acordo, como que estaba maliño, non? Epiléptico. Como epiléptico? É un can epiléptico, eu non sabía que moitos cans son epilépticos. Eu non sabía tampouco. Resulta que moitos cans son epilépticos. Esta raza é unha raza de traballo que lles gusta que lle den órdenes, gusta lle facer moito exercicio. Porque o border collie é o que é pastor, que O pastor fai cas ovellas. Tiquití, ostras, é epiléptico. É epiléptico. Pero danlle ataques? Danlle ataques e parece que se vai quedar. E dir, me cache. Pero tirar unha chan... Sí, é bastante... Sabes que... Asusta. Que é curioso, porque outro día, Antonte, estuvo aquí Aitor Francesena, este rapaz vasco que é cego e surfea, e tiña un can guía e dixo que tuvera que deixalo, porque non soportaba, porque tiña ataques epilépticos, pobre, e que el dicía, joder, eu sufría tanto, que tú, tremendo. Está medicado, está todo controlado, porque resulta que os perros epilépticos, a maioría son xenéticos, date conta moitas destas razas... Foi de pequeno, xa? Non, fai 2 anos, vou correr moito con el a casa de campo, comigo vai, salta, fagolle, fai un recorrido, eu o teño aquí agora, e o sacamos por aí, e digolle que dé a volta por aí, e depois, mira, cando pase por aí vai facer, sigo, digo, sigue, e pode estar dando voltas, o pasan como Dios. Entón, nunha desas, pois pegoulle un ramalazo, e a partir de aí, leva 2 anos con medicación, estábamos controlando, pero onte antronte deronlle 2 ataques xa. Así que... Pero está na casa, onde está? Está na casa, está ben, pero está ben. Claro, co Aitor este me dicía que me dá pena porque vexo tal, pero bueno, oye, que tens que cuidalo, claro. Oye, vouche dicir unha cousa. Conta. Que bonito que saques o meu can, porque a mí moita xente que me ve por Madrid di, tú eres o do ese can. Pero porque te conocen polo do can? Claro, porque nas redes eu poño sempre caralladas que fogo co can, tírase as fontes. Por que se chama Zas? Por Zas? Pois mira, é un pouco por Zas, porque é galego, claro, porque moitos cans son Zar e non sei que. E a min gustábame Zas de Zascandil, como ao dono, Zascandil, e ademais era moi galego. Entón, eu teño un can que ten nome galego, por primeiro, hai povos que se chaman Zas, e depois estaba Portozás. Portozás de María Rivas, de María Rivas. Entón, dixe, hai que dar Zas. E aparte de agradecerche que sacaras o can, fixéchesme agora un remember que soy dicir así. Estaba pensando neso ahora. Moi bonito. Ahora tens que ter as imaxes. Eu que sei, de Ernesto, de Morris... Moitos días, moitas horas, moitos momentos moi divertidos, pero había que... Tú como o sintes agora? Agora, Xaca... Como o sintes agora co paso do tempo? Xa... Eu creo que o bonito que queda é que a xente siga recordando moitas veces, joder, do Caiga, ou que a xente siga dicindo paspallás. Ainda che di pola rúa? Sí, de vez en cando, incluso xente nova, porque creo que siguen repetindo na segunda canle, unha vez en Santiago, estos a fallanos, un rapaz novo, choca conmigo e digo, hostia, paspallás, mítico! E cando che di mítico, estás maior. Dixo ser mítica, tío. Sabes que pasa? Que a mí dame a... Polo que te coñezo eu, dame a impresión que che pasa un pouco como a min, que a min
igual non che pasa, pero a mí pásame de que canto máis maior me vou facendo, máis preto me sinto do neno de 14 anos que fun. É como un viaxe á inversa. A túa actitud vital tamén é ser moi... Claro, fundamentalmente. Ti sabes, a nosa profesión, a xente ve as cousas bonitas, lógico, non? E ve que saís en Pasapalabra, que estás agora aquí no programa, pero depois non sabe que hai moito traballo, é unha profesión moi intermitente, non temos ningunha seguridade, e hai moita xente moi boa, que non pode traballar no que de verdad é moi bo. 80% da profesión non vive da profesión. Tú ahora vives en Madrid xa hai tempo? Eu levo en Madrid desde o 97. Pero tú eres de Ourense? Eu son de Ourense. Pode ser que, ou é cousa miña, que estuvera eu en Ourense nun bar teu que daba tortillas e ovos. Pode ser eso ou non? Pode ser. A Pita Tola. A Pita Tola? Eu fui o tipo con máis huevos de todo Ourense. Pero aparte creo que molaba moito, Teño a idea de que estaba moi guai o sitio. Mira. Era na plaza, non? Era... debaixo da casa onde vivo, na plazola de San Cosme San Damián, onde vivimos toda a vida, e debaixo había o meu pai tiña un piso abandonado, e de 4 amigos tolos dixemos, deixánoslo. Tiramos todo e fixemos esa maravilla. Pero aí xa eras para espallar de pratos combinados? Empezaba, sí. É que eu creo que fun un día por ali que estando ti, e que estaba moi guapo o sitio e que daba unha tortilla moi boa. A Pita estuvo 7 anos e deixeina no 95, así que algo podía ser, pero daquelas posiblemente era polas cámaras ocultas que facían na galega. Oh! Claro. Eso sí que haberá xente agora na casa acordándose cando paracha unha señora que iba cas vacas, e creo que era, e tú dicíaslle que había que poñerlle matrícula ás vacas. Matrícula ás vacas. Esa é buenísima. E o nome da... Mira. Ese é buenísimo. Esa señora foi a lo de Santiago, Que levaba unha vara. Claro, entón, íbamos co cipol da Xunta de Galicia, íbamos parando a xentiña que iba coa vaca pola rúa, non? E de, a ver, a partir de agora, a nova normativa, hai que poñerle, porque claro, é un perigo, a vaca se hai que denunciar, ten que saber como se chama. Entón, ten que levar matrícula e o nome. E dimos que a única señora en Galicia, e ti o sabes ben, que todas as vacas en Galicia teñen nome, non? Sí. Marela, Rubia, Parda, Shakira. Bueno, e dime a señora, teñe que poñer a matrícula, teñe que poñer o nome, dice. O nome da vaca. Vaca vai e vaca ven. Sí, eso dixe a señora, acórdome. É como lle chama, vaca vai, vaca ven. Vaca ven. Mira. Creo que se chamaba o programa A Tumba Aberta. A Tumba Aberta. Porque tamén houve unha cámara oculta moi mítica que era un ataúd e abríase e había droga dentro. Eso era en Villa García, de Arousa. Ah, vale, moi ben. A ver, daquelas, aí depois diseña Fandiño, Jaime Fandiño, que diseñe, xogámonos o tipo porque fixemos unha animalada que era xusto en Vila García, estamos falando do 90 poucos. Complexa. 90 poucos. E entón, un dos axudantes de cámaras, que era un grandullón encantador, facía de gancho. Entón o tipo, nunha praza que había no centro, paraba o coche e sacaba parte do féretro. O seu coche fúnebre? Non, o seu coche. Sacaba o féretro do coche fúnebre? Sacaba a caixa como dicindo, paraba xente, faime un favor, que teño que subir a caixa a miña casa, claro, nese momento tú dis, bueno, entón, o tipo agarraba e cando estaban polo medio apareceu cun pastor alemán que viña mareado, que recolléramos aquí en Santiago de Compostela e viña mareado, cunha gabardina de poli secreta que me quedaba grande, e con gafas, quieto, secreta, quieto. Entón, o gancho, o que facía o gancho era, soltaba, escapaba. Entón, claro, o tipo, como se che ocurre facer ti o mesmo? Entón, pausa aí. E abríamos. Había droga. Había droga, había tabaco de contrabando, había whisky, entón... E non vos pegaron nunca? Aí sí que nos deu un... Foi polo gancho, porque, a ver, a Fandiño só se lle ocurre aparecer a cabalo co gancho como se fora outro poli. E dille, xa o temos. E entón, digo, a ver, ti, explica que facedes os dous aquí. Dice, eu pasaba por aquí, o tipo este díxome que lle axudara. Por revés. O tipo fixo, me cago na tos, e foi a por el. E o salvaron uns tipos. Pero se veuse?
Veuse eso? Sí. Foi a por el, meteuse nun bar, e había uns tipos que estaban vendo a cámara oculta desde xa facía 10 minutos, e impediron que o tipo entrara no bar. Se entra no bar, mátao. Vamos chamar... Pero fíxate, daquelas eu pensei e dixen, Fandiño, topamos cun traficante de verdad e fai así, pum, escapa. É moi peligroso. Así que estamos aquí de milagro. Tu mira o peligroso que eran as cámaras ocultas, que hai unha que fixen eu mítica, que eu iba de espantapáxaros. Iba de espantallo polas fincas, e dicía a un paisano que estaba na finca que eu estaba de espantallo, traballando, que tiña o traballo de espantallo, se me podía sacar para mexar. E mira que é peligroso que o tipo baixou a cremallera, sacou, abaneou, pichou e... Cuidado, Cuidado. Mira. Cuidado. Moi rápida. Con Tete Delgado. Isto foi verídico, con Tete Delgado. Nun dos cabalos, no Porto da Coruña, unha zona un poquinho apartada. Pero Tete Delgado tamén estaba nas cámaras ocultas? Sí. Ataos. E cun ponche destos de mantas para que non se nos vira que estábamos ataos. E cando pasaba alguén, paseando un can ou algo, movíamos os dous cabalos. E cando pasaban, abría a porta e eu, por favor, podennos axudar, que quedamos enganchados. Ostras! E había xente que o creía. Entón, eu creo que a xente tan boa, que a menos que teñas aí ese... A xente era moi boa, agora xa desconfía máis. E dixo unha señora que viña co pan, co can, dixo, ai, que asco, como los perros han quedado enganchados. Vamos a recibir no plató a Eva Iglesias. Vos conocíades personalmente? Sí, claro. Antes xa non és tan nova, pero... xa non és... Bueno, Vai vos presentar ainda? Xa, boa andada, xa. Como me queiras. Podes facer como as vellas, que dicen ai, é a primeira vez que me sento en todo o Pois día. ainda que non creas. Ainda que non creas. Esa frase xa non se dice. Ai, miña nai ainda había. Sí, miña nai. Ela leva toda a mañá sentada. No. É moi Miña nai no, galega. Hai frases galegas que as contas en Madrid e flipan. Hai unha cojonuda que si te dijera la verdad te mentiría. Si digo a verdad, minto. Dice que está la obra de teatro. Si te dijera la verdad te mentiría. Cabrón, Ostras. vamos a facer un pouco de teatro, creo, non? Vamos a hacer un reto. Vamos a facer teatro. Veña, vai. Un reto de TikTok. A ver, Facemos normalmente cando veñen xente actores Cando vos, veñen non? actores. Vente para cá. va, vou. Ven con nós. Veña. Ainda és actor, non? Si me pasa algo, por favor, axudádeme. Temoslo feito con Nacho Guerrero, fixemos primeiro, Nacho Guerrero, un cómico tamén Que gran espectacular, persoa, que gran Con Valeria persoa. Ross. Valeria Ross, sí. Con Xurxo Juan. Carreño. Con Xurxo. O pasa que nós somos moi bons Que xa, son pequenos, Estamos moi... Son pequenos. É cuestión que, como é? Dicir unha frase, non? É A dicir ver. unha frase con distintos estados de ánimo. Vale. A mesma frase. Ben. Enfadado, namorado, que é a preferida de Roberto. Normalmente facemos cabreado, enfadado e E namorado, non? namorado, sí. A mesma frase, vale? A misma. A frase creo que é mítica, non? Sí. Bueno, A ver. igual Sergio non conoce a frase, porque, Ah, si vive en Madrid ahora. claro, eu creo que dos últimos anos é unha das frases máis míticas. Non? Sí. Medo me dá. Viral. Viral. Ven por onde? Va. Vamos a ver la frase. No me andes más, no cebolo, che digo. Bueno, vaya que va polo cu. Bueno, é a primeira, non é a segunda frase. Non me andes mal no cebolo. Me andes máis no cebolo. E outra, vai tomar por... Non me andes máis no cebolo. E outra, dixi 20 veces, vai tomar por... A mí gustaba máis a segunda frase. Pero a señora, a outra, cuidado, Enamorado, vai tomar polo cu... eso No, pode non me ser. andes máis no cebolo. Non me andes máis no cebolo. Non me andes máis no cebolo. Vale. E que facemos? Primeiro... Primeiro enfadado. Primeiro cabreado. Vale. Que empeza? Que empeza. Sempre deixamos o invitado de último, non? Sí, sempre veña. empezas ti. Empezo eu. Vale. Veña. Veña, Vale, va. vale, pues. Vai. Non me andes mal... Esta de enfadado é fácil. Me andes máis no cebolo. O outro día probamos a facelo enfadado, pero sin berrar, que é máis difícil, porque berrando é señor. fácil. Vou probar sin berrar. Veña. Non me andes máis no cebolo! Bueno, non foi enfadado, foi...
Foi máis avisando, non? Moi ben. Veña. Sí, é jodido de... Vai. Da intención, Ai. Claro, que non é avisar, é estar cabreado. Porque a señora original non estaba cabreada, estaba avisando. Bueno, non estaba Estaba cabreada. avisando. Non me andes, mano, cebolo, que vou pola escopeta vou te matar aquí mismo. Estálle tocando cebolo, eh? Vale. Buah. Eva vai berrar, xa verás, porque ela vai... Vas berrar ou non? Non me andes máis no cebolo. Ole! ¡Qué buena, ¡Hostia! No, buenísima, Sea buena, Sea buena. Vamos, Sergio. Va. Vou intentar o A ti teu. non che deron moitos personajes de malo, non? Sí. Non, porque mataba todo Dios. En que película? En Airbag? No, pero en Airbag saía nada. Pero eras dos malos. En teatro sí que fixen de malo, en teatro sí. Venga. Non me andes máis no cebolo, vale. Cabreado, enfadado. Vou facer o que a túa idea é boa. Sin berrar. Esa cara é boa, Esa cara é buenísima, Ibas ben, A cara esa... Non me andes máis no cebolo, vale? Un pouco... El padrino. No, bueno, tamén. Era contenido. Ah, non. Rabia Un pouco contenido. Luis Cera, Sí. Cando veña Cera hai que facerlle esta movida, Psicópata, sí, un pouco, ¿no? É que Cera, canto máis Iso baixo clava, fala, claro. máis parece que Pero Al Pacino nunha escena del Padrino ten unha escena cando lle está na cociña, cociñando ademais, din os que saben desto din que o tipo en vez de facer que se cabreaba para fora, comía Cabreábase pa dentro. E entón acojona máis, podes dicir. Sí. Bueno, Pa eso dentro. Tamén hai que poñer la cara, sí, pero para dentro sí que Ahora ven a complicada, A que é non me andes máis no cebolo... Namorado. Namorado. Oh, Dios. A ver, teóricamente este é a miña, Pero vai. Este é... Xa vou. Perfecto. Vou te levar a Teatro de Madrid. Vamos a facer unha obra de teatro seria. Veña. Pum. Non me andes máis... No, hostia, estou desconcentrado. Pero que che pasa? No, estou concentrado. Robert. Queres que vai ao baño? Necesito sacar a xente e volver a metela outra Veña, vez no plató para... A ver, Estaba pensando onde facer a pausa. Claro, para ter que facer unha pausa, aí. Non me andes máis no cebolo. pensa en alguén que queres moito, veña. E que a musiquiña... E a frase. Non me andes máis no cebolo. Ben. Bien. Moi ben. É que no rollo de interpretar, que eu nunca interpretei na miña vida, parece que se che vai unha parte de ti. Sí. Sí ou non? En todas as profesións teñen... Claro, como que che doi. Pero... É peligroso, Pero a xente cando chora, tú vas que chorar. Sí, pero eu choro moi ben. A ver. Chora. No, pero con lágrima, No, estaba con lágrimas, sí señor. Sí señor, qué grande. Ostras, pero en 3 segundos. Claro, pero es brutal. Como faz? Joder. Pero como faz? Para xa, hostia. Pero como faz? Apreta los ollos. Sí, eu teño sorte para iso. Pero que soy impresionante, porque normalmente para chorar deixar os ollos sin pestañear. Sí. Se non pestañeas, Home, pero bota moito no tempo. cine hai as gotiñas, hai... Unhas gotiñas. Si, botan unhas gotiñas que che fai que ollo... E depois, claro, primer plano, primerísimo plano, aquí que cae a gota, mete musiquiña por debaixo e queda como Dios. Eu se tuvera que chorar no cine, faría así. Pero está moi ben, claro. Pero está Entonces, cada un... A mí daría má risa. ou daría má volta. Claro.
Pero cada un ten que buscar claro, o que seu mellor tema. lle vai. Eva, namorada, non? Veña, vai. Namorada, va. Veña, non penses en min, Isto é difícil, Que se non, seguro que lle dá risa. Non me andes máis no cebolo. Eso foi sexy, Eso foi sexy. Foi máis sensual. Bueno. Foi máis sensual. Bueno. Está ben, pero Vale, foi ben, máis ben. sensual Ben. que enamorado. É que a frase pedía A palabra eso. cebolo lévate. Sí, sí. Señores e señores, con todos ustedes, Sergio Pazos interpreta Non me andes máis no cebolo enamorado. Primeira vez do Centro Dramático Galego. Vou non levar o meu terreno. Non me andes máis no cebolo. Moi buena. Moi buena. A ver se isto vale para que alguén me vexa que me dé curro. Necesitas traballo? Pois que aí, Aquí temos traballo, aquí que non temos a ganas de traballar, pero traballo aquí témolo todo nós, todo o que queira. Non, pero volve máis veces por aquí. Vale, vale. Molaría nunha serie, non? Sí, te bota de tempo de verte nunha Temos que serie. inventar aí unha cousiña. Faise pouca ficción en Galicia. Hai que facer máis. Porque a realidade xa chegalle de carallo, non? Chégalle, chégalle. A realidade xa de Galicia, dicha señora, non? Eso parece unha serie, non? É unha serie. Bueno, o que temos é... Ahora somos animais, programón deses rapaces que van aí cos animaliños cuidándos, ben bonitos, como a Zas, esperemos que se recupere Zas. Sergio Paz, estuvo en Serán Roy. Volvemos o lunes.